Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Moi boas, venres 12 de abril do ano 24 do segundo milenio. Programa 12 xa de Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo, coordinado polo Departamento de Música Tradicional e o equipo Dinamización da Lingua Galega. Número super redondo para un programa que vai a ser moi doce tamén, xa que estamos en plenas mobilidades do equipo Erasmus e hoxe imos estar en exclusiva co alumnado que tivo a sorte de ir a Uppsala, a Suecia. Falaremos con eles nun anaquiño, estamos aquí na aula C17, hoxe, Abril fixo honra ao refrán de Abril augas mil, pero hoxe fora aquí en Vigo temos un día super soleado. Imos falar das novas do centro porque temos moitísimas cousas, xa é a reta final do curso, e logo xa imos en conexión directa con Uppsala, que temos moitas ganas de ver que tal llevan as cousas por alá a nosa alumna. As novas da Miñoca. A partir do 15 de abril xa podedes solicitar matrícula para as probas de acceso, tanto de grado elemental, tanto de grado profesional. Aínda nos quedan nos luns algunhas actividades de Coñece, o noso conservatorio, pois se queredes vir a coñecer os instrumentos. Estamos en abril e en maio xa comezan as audicións de fin de curso. Xa está todo peixe vendido este ano. Entón, de mediados de maio ata xuño temos as audicións, por exemplo, o 23 de maio é a audición de gaita, pero antes temos outras cousas. Por exemplo, temos a Semana das Letras Galegas, que comeza o 8 de maio, a nosa semana de actividades, das que non debedes perder nada, informaremos delas. E, por exemplo, o 9 de maio temos o Concerto de Europa, tamén co equipo Erasmus. Vai a ser moi interesante. Entón, non perdades todas estas actividades de fin de curso porque non queda nada. E xa sen máis, imos conectar con Uppsala. E ali están Elena, Candela, Andrea e o noso xefe de estudios Javier. Están acompañados de Angus, que é o coordinador Erasmus. Eles foron o luns día 8 de abril para lá e estarán ata o día 20. Entón, esta é a primeira semana e queremos saber un pouco as súas vivencias. Imos alá. Aquí estamos en conexión xa en directo dende Uppsala. Moi boas, temos por aquí xa ao alumnado do Conservatorio Profesional de Vigo que se foi de Erasmus este ano, que tivo a sorte de ir. Temos a Elena, alumna de piano, temos a Candela, alumna de saxofón, a Andrea, alumno de guitarra, anda por aí tamén Javier, o noso xefe de estudos, e tamén podemos ver aí a Angus, que é o coordinador Erasmus de Uppsala. Que tal? Moi bons días. Bons días. Como andamos? Ben, eu sei que chegachedes o luns, non? O luns comezou esta aventura. Xa tivechedes unha primeira semana de actividades, sei que para a semana tamén vai a estar moi chea de cousas, teño aquí todo o planning, a verdade é que é super interesante. Entón gustaríame que, entre Elena, Candela e Andrea, falarades do que fixechedes estos tres días, o martes, mércores e xoves. Que me conta un pouco que fixechedes nada máis chegar o martes, por exemplo? Comezo eu? Sí. Chegamos o luns, pero realmente as actividades comezaron o día seguinte. O martes pola mañá foi dedicado ao turismo, basicamente. Fomos paseando polo centro da cidade, a catedral, o castillo, o castelo. Que máis? Axudarme. Non lembro todo. Si, comimos por primeira vez na school, no comedor da escola, que creo que gañou un premio por 3 anos como mellor comedor escolar de Suecia. Pois mira, eso alégrame moito sabelo, porque eu como pregunta de nai que hai iba a facer, estades comendo ben? Sí, que iso é o máis importante. Sí, bastante impresionante a calidade da comida. A mí gózame moitísimo cociñar, todo está moi ben cocinado, os ingredientes moi rico, moi ben. Que sorte, entón tamén podedes aprender receitas para logo facer aquí, non? Xa que olledes ideas, non só no musical, sino no gastronómico, que creo que vai moi ligado, sobre todo na cultura galega tamén, non? Sí. Entón, primeiro, o martes foi, sobre todo, visita cultural por Uppsala. Recordamos que Uppsala
En Suecia está cerca de Estocolmo, ¿no? Está como a 45 minutos, pode ser en coche. Un poquinho máis arriba, creo. Sí, 78 kilómetros ao noroeste de Estocolmo. Sí. Como de Santiago a Vigo, máis ou menos. Máis ou menos. Sí, sí, foi bastante rápido chegar aquí. Pola tarde, pues, bueno, foi todo turismo, todo o día, ¿no? Sí. Pola tarde e noite sí que fomos a un concerto de guitarras, había orquesta de guitarra e tamén algunas pezas de dúo, solistas, trío, con un repertorio moi variado, dende o barroco ao contemporáneo. Arranxaron un concerto grosso de Vivaldi para guitarras, solo guitarras, foi moi interesante tamén. Pois genial, unha boa chegada o martes, visita cultural, verse un concerto, unha actividade. Devos tempo a tomar algo despois pola noite ou non? Porque estou vendo que os días aí comezan moi cedo, non? Pois, a verdade, o tempo libre é moi limitado, moi limitado. Pola noite temos tempo para falar, charlar, entre nosotros. E basicamente a cena, cociñamos, cenamos xuntos. Ese é o tempo libre. Que me conta logo ahora o mércores? A ver, porque o mércores xa coñecechedes estudiantes, non? Profesorado. Que me conta? Que pasou? O mércores pola mañá seguimos un pouco facendo turismo. Fomos á Zoa Bella de Uppsala, que é onde se orixinou a cidade. Fomos en bus, estaba preto, que eran 15 minutos en bus, máis ou menos. Sí. Ali fomos a un museo que nos falaba un pouco da vida vikinga que había no principio, no inicio da cidade. Sí. E falaba ali dos deuses vikingos e todo iso. E logo fomos á igrexa, que antes era unha catedral, pero que queimouse, a reconstruíron e agora é máis pequeniña. Ali está enterrado Celsius, o dos grados Celsius, que é así un dato curioso que está chulo. Nada, foi así de turismo. E logo fomos comer ao único restaurante que había na zona bella, que chamábase Odinsborg. E comimos algo parecido a unha milanesa con patacas, estaba moi boa. A comida, como dixo Andrea antes, é moi boa. Pois que ben. Sí. E que máis? Bueno, e no musical, ese día xa coñecichedes, non? Algo de... Sí, despois voltamos aquí e xa comezamos a xornada de clases, asistimos a clases, a veces deixanche participar. No meu caso, de saxofón, casi sempre participei, pero creo que Andrea e Elena estiveron máis de ointes ese día, non sei, creo que Andrea chegou a tocar algo. Pero quero dicir que ás veces participas, ás veces simplemente escoitas. Pero parecía, comentábamolo onte, a consulta do médico, porque entras 20 minutos e saes, e pasa un alumno e outro, é super rápido todo. Claro, son bueno, poucos días, son apenas 2 semanas e hai que tamén coñecer a xente, entón, bueno, será o proceso ese de feedback, non? De que teredes co profesorado e co alumnado. Algúna cousa máis o mércores? Non, algo de... Fomos a un ensemble funky, a un ensaio de banda con nenos pequenos, e pouco máis. Logo cenamos con a xente. Improvisamos. Sí, improvisamos. A que hora ides para a cama, máis ou menos? Se non é... Ese día fomos tarde, fomos ás 2:20 ou algo así, sí, tarde. Exprimides ben, porque estou vendo que ás 9 xa hai clase, ás 9 da mañá, non? Sí. Ben, o xoves, eu vin aquí que fuchedes visitar unha escola de danza, pero contame, Elena, o día completo do xoves, onte? Pois onte comezamos tamén bastante pronto, que, bueno, eu personalmente tive en clase ás 9, cun profesor de aquí, a verdade que moi ben. Eles viron tamén para ensayar, porque tivemos toda a mañana para ensayar o noso repertorio, e a verdade que moi ben todo. E despois comimos outra vez na escola, como o martes. E pola tarde pois tivemos o mesmo de visitar as clases, cada un co seu instrumento, que iso que podías participar ou non, dependía do profesor, do alumno,
pero a verdade é que ao final aprendes, máis ou menos vas... É difícil entendelo porque en sueco non é máis complicado, pero bueno, ao final vas sacando cousiñas. E por último, ás 6:30 ou así, fomos a outro edificio da Culturscola, que estábamos 20 minutos camiñando, e estivemos nunha clase de baile duns rapaces de 12, 13 anos, que a verdade é moi ben. Estuvo moi interesante tamén. Que ben, genial. Vale, e agora teño unha pregunta, sei que tedes a fin de semana libre, bueno, hoxe ides a ver teatro, non? Xa comezachedes ás 9 da mañá, xa fuchedes por aí, creo. Sí, a tomar café. Creo que... Bueno, ben, hai que comezar o día, ben. Logo pola tarde, creo que ides ver unha obra de teatro, pode ser? Que me di? Javi? Realmente eu penso que non é ver unha obra de teatro, sino que, bueno, temos clase e logo asistiremos a unha clase de teatro. Non, aquí é unha escola que traballan todas as artes, música, danza, teatro, escritura creativa. Entonces, bueno, é unha escola diferente ao que poidamos pensarnos, no? do que temos aí. Ben, e sei que tedes a fin de semana libre, tedes a pensado por onde ides ir? Bueno, libre, de festa ou non? Libre non a temos, mañán temos visita vale. con Angus, iremos a Estocolmo, entón pasaremos o día en Estocolmo e logo ao voltar, pois bueno, non sei, imagino que igual mañán vamos, cenamos fora, non sabemos, necesitamos un descanso. Imagino que o domingo será un domingo relaxado, un día relaxado, porque bueno, estamos cansados, non de ir de festa, pero bueno, sí que é verdade o que decían eles, que nos deitamos a unha, pero creo que é outra parte, non, da experiencia, que é a convivencia. Temos 2 apartamentos, nos juntamos para facer a cea, pasear, e logo, pois, bueno, pois, o mellor estamos 2 horas ou cerca de 3 horas falando, facendo memoria do que vivimos ese día e comentando experiencias de vida, non, previas, plans de futuro e todo, que é outra parte da convivencia que a min me está aportando moito, non sei a eles, pero creo que unha parte moi importante e que seguro que me vou a quedar con iso pa toda a vida. Que ben, esa era outra parte que tiña despois pensado preguntarvos, se xa houve algún proxecto que surdiu aí en estos días, sei que hai poucos días, ou se xa hai en vistas outro proxecto musical, pero deixámoslo para despois. Logo para a semana, hai varias cousas interesantes. Teño aquí posto que o xoves 11 ides visitar unha escola que se chama El Sistema e o venres iredes outra vez a visita a Estocolmo. Que me conta algunha cousa interesante para a semana? Se queredes, podedes preguntarlle a Angus. Sobre todo, se ides poder probar algún instrumento sueco como a nickelarpa, a saca pipa. So Angus, he's asking for the next week. Yes. So do you think there's something important to say about the next week? What are we going to do? Absolutely. Yeah. So, I'm Angus. I'm the Erasmus coordinator here in Uppsala Kulturskola, and we've put a very varied program together. So we have other subjects such as dance and theatre, creative writing, in addition to music. And one thing that we will do next week, which is exciting, is visit our folk music class. Because during my visit to Vigo, I was able to experience wonderful bagpipes and the hurdy-gurdy. Sí, Angus cando veu, gustoulle moitísimo probar a gaita, a zanfona. En Suecia hai 2 instrumentos parecidos. Hai a gaita sueca que é a sackpipa, verdade, de bagpipe, popular bagpipe in Sweden, and the nickelarpa is like the zanfona, hurdy-gurdy. Van a ter oportunidade de probala os alumnos? Will we be able to try those instruments like the nickelarpa, for example? Yeah. We'll have the nickelharpa in the folk music class. The folk music, of course, is mainly based on hearing, and
playing along, and the nickel harp is a very interesting instrument. It's a bowed stringed instrument with the keys, so it's a keyed harp, which is quite special. Si a nickel harpa é unha combinación entre, por así decirlo, para os que non saiban, entre un violín e unha zanfona, por así decirlo. Sí, sí. Tuvemos oportunidade de ver unha outro día no almacén de instrumentos, nos enseñaron unha, similar a zanfona, que pasa que en vez de ser unha roda que vai frotando as cordas, sí, vai con arco. Con arco. Vai con arco. Aquí tócase bastante na música folk en Galicia. Púxose moi de moda tocar a nickel harpa coa zanfona. E logo despois a gaita deles tamén moi parecida a nosas gaitas primitivas de lingüeta simple. Entón, se podedes, probadea porque é unha gaita con un son moi doce. Falando que hoxe é día 12 e o programa 12 tamén do podcast, temos un son 12 dos instrumentos suecos. Bueno, non sei se quere aportar algunha cousa máis. Angus, preguntade se algunha cousa máis relevante da semana que ven, que teñamos que saber a audiencia. I would like to say we have been so lucky to have such lovely guests visiting us, and I think the cooperation between our schools has grown a lot, and it's very positive. A lot of good experiences to take from each other and share together. So I think we're all very thankful for the Erasmus program to be able to allow for us to meet like this. It's very positive. Graciñas por recibir ao Conservatorio tamén. Thank you so much. Algunha cousa que querades antes de pasar á parte final do programa, que é as preguntas da miñoca, que podedes contestar os tres. Quería saber se xa tedes algún proxecto musical en mente, vos. Ou se xa gravachedes algún disco, ou se xa tedes pensado algo próximamente, algún concerto, todo o que se vos ocurra. A ver, por exemplo, Andrea. Temos as probas de acceso ao superior aí, que é o principal. De momento aquí temos un concerto o mércores que ven, que toca Andrea o piano. A trío. Tocades cada un os tres xuntas. Elena o piano. Hai un dúo que facemos Andrea e eu, pero o resto iso é a máis, cada un toca individualmente. E logo as probas de acceso, aí a tope. O recital. Non querías sacar o tema que están aí, pero bueno. E eu, en Vigo, É certo, temos un concerto Andrea e máis eu, e máis xente de conservatorio, en Torroso, o día 26. O Torroso, sí, tamén van ir Inés Ríos, Nayara Soto, Lucía Esteban, un concerto no Conservatorio de Torroso aberto a estudantes externos. Hai xuntiña que vai ir o 26 de abril. 26 de abril, sí. Moi ben. Algunha cousa máis? Elena, algún proxecto por aí en mente? Pois a verdade é que non. Agora estou máis centrada no recital de fin de grado e nas probas tamén, pero non así que destacar, a verdade. Pero bueno. Moi ben, xa chegará o momento, collede aí toda a información que poidades, absorbede todo o que vos poden proporcionar en Epusala, que será moito. E se queredes pasamos xa as preguntas da miñoca, sabedes o que son? Preguntas moi cortiñas para contestar cunha palabra ou dúas cada un, vale? Poño a cabeceira e imos. As preguntas da miñoca. Ben, a primeira pregunta é un libro, que nos recomendedes un libro. Memorias dun neno labrego. Moi ben, Javier. Las ciudades invisibles de Italo Calvino. De Pedro Salinas, como é o nome? La voz a ti de vida. Yo, La canción de Aquiles, de Madeleine Miller. Moi ben. Un disco? Ese día piensa en mí, de Los Suaves. Creus además, de Fabrizio de André. El madrileño, de Zetangana. Happier Than Ever, de Billie Eilish. Ben. Unha película ou serie? Filadelfia. La meglio gioventù, de Marco Tullio Giordana. Un monstruo viene a verme. Las ventajas de ser un marginado. Ben. Unha tonalidade musical para tocar? Sol mayor. Re mayor. Mi mayor.
mío é moi menor. Variado. Unha cor, Verde. Naranja. Morado. Blanco. un lugar en Galicia, A Serra do Suído. Castro de Baroña. Cabo Home. Xinzo. un artista galego, Touriñán. Ay. Déjame pensar. Sigo eu. Sí, sí. Luís Taera. As fillas de Casandra. Teño unha. Margarida Mariño. moi ben, un instrumento, Diferente do noso A gaita. instrumento. o que queirades, o que queirades. A gaita. O chelo. O clarinete. A viola. Ben, aquí normalmente a xente tira para casa para ir de todo, tamén hai xente que dixo outros instrumentos, está moi ben. Unha palabra en galego, Chorima. Xeito. Nai. Vago. ben, e agora é habitual que as convidadas e os convidados despidan o programa cunha palabra. Entón, como que irades? Ou pensades unha palabra cada un, ou fazades unha frase entre as 4 para despedirse, porque eu vou despedindo xa o programa. Moitas grazas, Usala, moitas grazas vos tamén por contar un poquinho da nosa experiencia. Os contos da Miñoca está disponible nas redes do centro, o vídeo podcast en YouTube, estamos en Spotify, estamos en varias máis redes. Se queredes participar, non tedes máis que mandar un correo a podcastcemusvigo@gmail.com. E se vos gusta este contido, compartide, que estas miñocas son gratis e atraerán a máis peixiños. Entón, despedimos dende Usala coa frase escollida polo noso equipo, que sería... Heiro. Heiro. Moi ben, pois moitas grazas. Ata outra. Chao. Chao. Os contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.